Pedímoslle ao Bloque Nacionalista Galego que imite a CIU e deixe gobernar a lista máis votada. Os nacionalistas catalás teñen un amplio respaldo en Cataluña por decisións coherentes, como a que comunicaron onte, e o Bloque é unha forza baixa en Galicia por insistir en actuar como flotador do Partido Socialista. Estáse a ver que o Bloque nin gaña as eleccións nin as gañará. Está, ademais, en camiño de ser unha forza residual, porque a súa máxima aspiración é regalar os seus votos ao Partido Socialista e apartar o Partido Popular do poder. Os datos o demostran porque os nacionalistas tiñan case un 20% dos votos en 2003, pero ser aliado do Partido Socialista deixos agora simplemente con un 13% dos votos. Por lo tanto, é imposible cambiar si se mantén todo igual. Por iso lle decimos ao Bloque que ten 4 días para mudar a súa estrategia, que polo menos ten os nacionalistas galegos como os que peores resultados obteñen no seu territorio. Iso debería lle facer pensar a situación e permitir que gobernase a lista máis votada como así decidiron os cidadáns.